Hola, como homenaxe ao Día das Letras Galegas que celebramos hoxe, quero lervos un par de poemas de dous amigos meus que coñecín no grupo poético Nómades do Verso da Coruña. O primeiro é Miguel Queipo, Miguel Ángel Queipo Salvande. O poema que recollo está nesta antoloxía que editou xunto con outros poetas, entre eles Antón Borrazás, o alma mater do grupo, hai uns anos, e que me agasellou con el o propio Miguel. E quero lervos un poema que a min me gustou especialmente, que se titula Pregaria pola morte dun neno. Un luzbel de ouro invadiu a terra. Negros morcegos suicídanse deixándose caer no baleiro. Silencio! De fame morreu un neno. Sombras agonizantes claman seus limbos exhaustos. O seu reflexo resucita todos os invernos. Silencio! De fame morreu un neno. As rosas ámanse na escuridade das almas, buscando o remanso interior da angustia, invocando a voces o pequeno. Silencio, de fame morreu un neno. A noite morre estrangulada nas brancas ruelas. A aurora vela o seu corpo nas marxes do ceo. Silencio, de fame morreu un neno. E o outro poema que vos quero ler é tamén do meu amigo Xosé Vázquez Liste, José Vázquez Liste, que acaba de publicar agora neste ano 2023 este fermoso libro que se titula Fotoversia, con fotografías feitas por Ana Tomé. Escollín, para seguir na mesma dinámica do anterior, que era unha pregaria, escollín o poema que se titula Oración. Sutil espello que alumas a paixón que ti derramas, non deixes que o raiar traia a escuridade ás sabas. Ti que guías as mareas e arrolas a noite clara, non deixes os enamorados sen os teus beixos de nácar. Fai do seu leito un altar de solpores e alboradas, con vórtice da loucura, como oración milenaria. Atende o pregar dos versos, doce aloumiño de prata. Ben, estes son dous poemas que quero celebrar con todos o Día das Letras Galegas. Moitísimas grazas.